Bos días, Toño Varela, que tal? Que moi ben, xa boas tardes, que xa comín. Que tal as expectativas que tes para esta subida? Bueno, pues como sempre, salir o máximo posible e intentar quedar o máis arriba posible. Aquí un cuarto puesto creo que sería unha vitoria grande, porque os tres primeiros creo que son inalcanzables, e intentar ganar os cemes que hai e bueno, luchar, desde un principio e salir a tope. Gusta o trazado despois de recorrerlo nos reconocimientos? Sí, moitísimo. Esta subida xa fixen fai 15 anos, que de feito foi a primeira subida que fixen aquí en Santada, fixen con 205 e sempre me gustou moitísimo. E bueno, ahora con CM evidentemente é distinta, pero sigue sendo trazado, é precioso, espectacular. Moitas gracias, a sorte. Gracias a vos. Boas tardes, Alex Bermúdez. Que tal as impresións desta primeira pasada de Chantada? Bueno, moi ben. A zona rápida resbala moito. Non fixemos aí moi bo tempo, porque fixemos ali un medio trompo. A ver se agora melloramos algo, pero bueno, moi ben. A subida impresionante, rapidísima. Non contábamos con isto. Estámoslo pasando ben, que é o que vimos. O coche funciona a teu gusto? Sí, o coche vai moi ben, corre moito. Despois dos reglajes que lle deixou o Diego Cabanela, o coche vai moi estable. Eu estou moi contento con el. O piloto está un pouco oxidado, pero malo será que non lle deamos quitado o óxido por aí para arriba.
E o programa para as próximas carreiras, cale? Pois en principio a ver se facemos o San Froilán con Evo 10 que temos alá, pero non se sabe aínda, todo está no aire. Isto das carreiras é según se chega hai que facer. En principio imos a ver se podemos salir en San Froilán con Evo 10, se non no Botafumeiro. Moitas gracias e sorte. Gracias a vos por todo isto. Deep inside your soul there's a hole you don't wanna see. Every single day what you say makes no sense to me. Even though I try, I can't get my head around you. Boas tardes, Iglesias. Que expectativas tes para esta proba? Boas tardes. Esta proba teño así para probar neumáticos e todo eso, porque aquí vaime meter unha encendida Sanra Eva Marti que vou flipar en colores. Tes esperanzas no funcionamento do coche? Home, no coche sempre teño esperanzas. En min non, pero no coche sí. Despois, tes pensado correr as seguintes probas que hai do campeonato? Tes pensado facer ao mellor algún rally? Este ano vou continuar o tema da montaña. E rally po ano si que de facer. Vou parar de facer montaña po ano e de facer un par de rallies ou así e seguirei así montaña ou po siguiente ou así, non sei todavía o que fai. Está todo no aire, como digo eu. Moitas gracias e moita sorte. Nada, gracias.